Milano nació en Huicaponeta, o sea, su nombre era Ogio, el 5 de agosto de 1930. Timpani Ogio, el 25 de agosto de 2012, un astronauta estadounidense foi o primeiro home en chegar á Lúa. Ademais, tamén foi ingeniero, piloto militar, piloto de probas, moitas cousas antes de ir á Lúa. Cantos anos tiña cando foi á Lúa? Non o ponía, pero por uns 45 por aí. En teoría foi un home que traballou moito, que se esforzou e que a maioría do tempo estaba na casa. Pois en 1969 pronunció esta célebre frase: un pequeno paso para o home, pero un gran paso para a humanidade. Apolo 11 é o nome da misión e o número. Entonces, la primera misión de los Estados Unidos y él envió al espacio la primera misión tripulada por él a la Luna. La tripulación estaba eran tres, eran Neil Armstrong y dos compañeros. ¿Cómo se llaman? Los compañeros eran Edwin y Aldrin. O piloto dele era Len, o sea, unha marca, e o Apolo era Buzz, e Collins, o piloto de módulo de mando. Ese foi o que fixo ele, o mando. E en que ano foi todo isto, decides? En que isto foi no ano 1969, hace moitos anos que naceron os nosos avós. E foi, bueno, Ya habían nacido. os nosos avós. Bueno, nacieron, algunos por el tiempo. En teoría... E volveu o ser humano á Lúa despois? Sí, tras 2 ou 3 anos. Varias veces, volveuse á Lúa, Sí. Creo que foron 5 expedicións, creo que foron 5. Sí, pero logo se puso moi disgustado porque ya había collido cariño aos seus compañeros. Quen? Neil Armstrong. E por que se disgustou? O sea, se disgustou porque non veía. O sea, non sei por que, eso venía na información. Sí. Pero se veía que era sin tinta de impresora. Bueno, que fixeron unha piña, entón, aí... Moi ben. Algo máis? Bueno, sí, esto estaba recortado en forma como esta, pero tuvimos un problema, que se recortó un poquillo y recortamos en forma de bolsillo. Moi ben. Eu creo que nos quedou bastante chulo a terra e as fotos así. Eso es todo. Pero o máis que me ha gustado é facelo coa miña compañera, decide dormir. Sí? E logo por qué? Foi fácil traballar as dúas? Sí, trabajamos en equipo, nos repartimos. Tamén tuvimos alguén que nos axudou moito, Quen foi? que é Ila. Sí? É unha boa compañeira e nos axudou moito. Nos axudou a colocar a terra e eso. Que ben. Pois Hilda, para o próximo traballo tens que facelo con elas, non? Non, non queres? Bueno, aquí está aí. Moi ben. Bueno, pois moi ben, moitas gracias. Entón, lle damos un aplauso, por favor.